Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno extraordinario, este convocado por motivo da aprobación da solicitud de subvención ao POS adicional, e como primeiro punto está a rectificación da inclusión no asunto na orde do día, xa que non houve comisión informativa, pois primeiro ratificar a inclusión do asunto na orde do día. Votos a favor? Ratifícase. E agora pasamos ao debate do asunto, que é o expediente 757/2025 POS Plus adicional 1 2026, chamado POS social. Bueno, bo día a todas. Por decir algo, senón, menos mal que non fai vento aquí dentro do salón de plenos. Efectivamente, bueno, a motivación pois deste pleno é aprobar a solicitude do programa denominado POS social, cunha achega por parte da Deputación Provincial de 66.920,97 euros para o Concello de San Sadurniño, unha cuantía económica que se distribúe pois atendendo a criterios obxectivos e que anticipa pois esta cantidade para que seña o propio Concello quen elabore pois a súa proposta atendendo ás necesidades en relación pois aos distintos epígrafes que contempla este programa de financiación. Neste caso, o Concello de San Sadurniño presenta unha solicitude en relación ao epígrafe A, que vai destinado á contratación de persoal técnico e o administrativo de reforzo dos servizos sociais. Neste caso, pois, contemplando un segundo posto de traballo social. O epígrafe C de SAF de dependencia para reforzo da plantilla nos casos que seña necesario, e o epígrafe H, que fai mención a outras medidas sociais de carácter extraordinario que neste caso pois irían dirixidas á activación pois dun programa para a prevención da soidade non desexada, que ven a dar a complementar o programa Aloumiños activado desde a Xunta de Galiza a través do Sergas, e que, bueno, pois vai destinado a complementar ese programa durante todo o ano, e estas serían pois as finalidades ás que se destinarían pois a cuantía de 66.000, casi 67.000 euros de dotación da Deputación para este programa. Juan. Ben, estamos de acordo en que todo o que redunde na mellora da atención prestada á veciñanza, estamos de acordo solicitalo. Belén. Por nos aparte o mesmo, o sea, todo o que sexa mellorar a vida dos nosos maiores, pois perfecto. Bueno, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Non vendo máis asuntos, levántase a sesión.